O Concello de Cambados prepárase para o traslado do seu mercadillo ambulante. Os postos que actualmente atópanse no Paseo Marítimo pasarán agora á Rúa Hospital e as súas adxacentes como a Rúa Nova. Para favorecer o aumento de clientes, nesta mesma rúa, o Goberno Municipal acaba de alugar un terreo que converterá nun aparcadoiro. Unha nova zona de aparcamento no centro de Cambados, un espazo moi requerido pola Asociación de Comerciantes, e sabemos que existe esta demanda de espazos de aparcamentos no centro, e bueno, creemos que un lugar suficientemente amplo como para acoller uns 50 vehículos aproximadamente. Os traballos para preparar o terreo comenzarán nos próximos días e agárdase que estean rematados antes do Nadal. Nos o que imos a decentar vai ser botar xabre compactada, similar ao que hai na zona de estacionamento tamén da Avenida do Salnés, que é xabre compactada, vaise dotar de iluminación, queremos telo listo para, como comentaron antes, para antes do Nadal, para as compras de Nadal, que os veciños xa podan vir aquí a comprar. Dende o Concello agardan que os traballos déanse antes do verán. O novo aparcadoiro será o primeiro paso do novo mercadillo. É o primeiro paso para o traslado do mercado aquí, que é unha das iniciativas que queremos ter feitas canto antes. Primeiro ter onde aparcar, estamos ca planimetría, como dixo tamén Tino, despois unha vez se mova o mercado para aquí quedará libre a zona de aparcadoiro do paseo. O novo aparcadoiro conta co visto bo dos comerciantes da vila. Vai a beneficiar tanto o comercio como a hostelería e tamén o propio Cambadesa de Cambados, porque era unha zona que estaba na Rúa Mariña, que non había para aparcar, no que era Rúa Nova, que tampouco non había para aparcar, calle Alvariño, calle no Hospital, e logo creo que iso é un gran beneficio. O Concello e Cambados Zona Centro teñen asinado un convenio que renovan cada ano, polo cal o Concello asume un aluguer de 4.000 euros dunha parcela na Avenida do Salnés. Agora asinarase un novo acordo que inclúe o aluguer deste novo aparcadoiro e que incrementa a cantidade en 2.000 euros máis ao ano.